Boas, son María José Ramos, vicepresidenta de Alas a Coruña. Dende a nosa entidade levamos máis de 10 anos defendendo os dereitos das persoas LGTBI. Estamos asentados na Coruña, pero non só traballamos no ámbito local e metropolitano, senón que tamén tecemos redes a nivel autonómico, estatal e internacional. No ano 2015 entramos a formar parte da FLGTB e neste 2020 demos o paso de unirnos a IGLIO e ILGA, plataformas a nivel europeo e internacional. Temos a sorte de ser unha asociación plurixeracional, onde compartimos as nosas diversas realidades. Fortalecemos o empoderamento da mocidade dos maiores potenciando a súa participación na realidade política e na vida asociativa. Exercemos a nosa labor arredor de distintas liñas de traballo, dende a cultura promovendo autores e obras LGTBI ata a saúde integral impulsando campañas sobre a concienciación do VIH e outras ITS. Loitamos por recuperar a memoria histórica do colectivo e loitamos por visibilizar a realidade dos maiores LGTBI. Ofrecemos tamén formación en materia de diversidade afectivo-sexual tanto no eido laboral como no eido educativo, onde abordamos temas como a LGTBI-fobia e o acoso escolar e laboral. Traballamos pola integración de persoas refuxiadas LGTBI na nosa cidade, dándolles o apoio necesario para establecerse nela. O Observatorio Coruñés contra a LGTBI-fobia é o noso proxecto central. Nel, damos servizo de asesoramento gratuito sobre a orientación e identidade sexual a toda a cidadanía. Facemos tamén acompañamento, asesoramento, denuncia e rexistro dos casos de LGTBI-fobia cando a vítima así o desexa. O noso obxectivo é seguir crecendo ata alcanzar a igualdade real do noso colectivo e de toda a sociedade, cando todes poidamos disfrutar da liberdade afectivo-sexual e rematemos con todas as discriminacións.